E chegamos ao sitio. A verdade foi bastante doado. E Manuel Fernández mandou unha situación GPS. E cuidado, ese é un colaborador. E como todos vós, e eu aquí son un mero contacontos de vos, ou coa cámara de fotos, e fago vídeo. O mellor porque teño máis xeito, porque teño menos vergonza, non é porque sepa máis. Porque todo que chega a imensa maioría destes lugares, sobre todo os máis rebuscados, sempre son por colaboracións vosas. Entonces, este home, ademais, foi moi preciso, me marcou varias ubicacións, pero teño que corregirlo. Ele dicíame sobre 10 edificacións. Eu encontrei un grupo que solamente nun dos grupos eran 5 edificacións. A verdade, están moi deterioradas, están moi cubertas de maleza, pero o sitio non deixa de ser espectacular. Outra cousa que me chamou moitísima atención é que todo está feito, aparcelado, por decirlo de alguna maneira, con uns muros de cantería impresionantes. Bueno, vamos ao tema. Como dicía, estábamos no camiño de Pedamúa, que, como dicía, é correxirme, alá, cerca de Laxoso, cara Borela, baixando pola montaña. E nela aparece unha serie de edificacións, como estas que estáis vendo en ruínas. Vamos a ver se nos podemos ir acercando, porque a beira dese camiño, a un lado e outro, aparece unha chea de edificacións que a min recórdame moitísimo as brandas portuguesas. Foi o primeiro que me acordou a min. Camiños empedrados moi bons, xa vistes antes o camiño do carro. As edificacións no seu día foron edificacións robustas, importantes. Pouca información, e se a hai, non a coñezo, seguramente alguén habrá escrito dela, pero a veces, pois, como non chega a bibliografía ou estas xentes que sabe moito non comparten nas redes sociales, pois nos quedamos coas ganas a xente do común de saber máis. Ahora estaríamos nese camiño empedrado que, como dicía, vai desde o lugar de Uscurrás en Borela cara arriba. En el, ali temos unha edificación. Un poquinho máis á dereita hai un grupo de 5. Pa baixo tamén hai varios grupos. Aquí tendes outro grupo máis que debían de ser outras 3 edificacións. Miras, aquí eran edificacións bastante importantes. Seguramente dentro delas habría unha parte, a ver por aquí, habría unha parte, e digo, polo que lín, sobre todo porque ali, ademais, me fixeron varios regalos, ali a xente do Parque Nacional, falando das brandas, e isto é prácticamente calcado, sería a parte onde estarían os humanos, e aquí o gando, a parte de eses tierres que vimos antes que servirían de estabulación. Pouca información, decía, encontramos do sitio, pero da pouca que nos que fomos capaces de recopilar, este lugar chamábanlle os Corrais, ou as Cortes tamén me dixeron outro nome máis, pero vámoslo deixar. Despois, se alguén sabe máis que nos conte, vámoslo deixar en as Cortes. E era porque, o igual que na parroquia, no lugar de Aranza, en Soutomaior, que tamén aparece algo similar no alto do monte, vindo a la de Pazos, era porque había labores de pastoreo. Entonces alguén, por turno, se encargaba das labores de levar o gando ao monte, de velar por el, e o gando se estabulaba aquí, non baixaba a aldea, se quedaba aquí ata o día siguiente que se volvía a soltar. Eso foi o pouco que me dixeron da pouca xente que sabe a función de este sitio,
E eu pouco máis vou contar, intentarei meter un reportaje gráfico generoso, porque o sitio se o merece, e intentalo recuperar da historia. Ah, por certo, se algún sabe algo máis, que deixe de mandar mensaxes, que eu digo sempre, eu non sou nadie, sou un camiñante, un xubilado, que lle gusta vir estas cousas, descubrilas e compartilas. Eu non son ni licenciado en historia, ni antropólogo, ni sei desas cousas. Si sei, si leo algo delo, pero, por decir de unha maneira, eu son de Sacha Terrón e aí non salgo. Espero que vos guste o sitio e eu xa vou camiño de abaixo. O sitio realmente merece a pena perderse e, sobre todo, choca moito pois, que aquí houbera, aunque xa digo en Aranza, si o hai, no outro lugar que está ao lado de Aranza, enfrente, donde está a Capela da Pena da Francia, tamén hai outro lugar que pasaremos por ali, eran nun sitios estables, non eran povos estables, senón toda a punta, que eran lugares dedicados a estabular no gando. Deixo-vos, espero que disfrutedes. Ah, e se vos gusta, darlle un me gusta e compartide, así chega máis xente, o que teña curiosidade de vir aquí, realmente paga a pena, e sobre todo o camiño, que é empedrado, é algo impresionante. Vale, deixo-vos, hasta logo.